A Casa de Cultura de Muros quedouse pequena para poder acoller homenaxe aos fotógrafos muradáns Juan Malvárez e a súa filla Perpetua. O acto organizado pola Deputación da Coruña, o abeiro do Premio Luís Casado de Creación Fotográfica, comezou cun acto institucional, presidido pola alcaldesa Inés Monteagudo e polo deputado responsable provincial de Cultura, Xurxo Couto. Nas súas intervencións, os dous destacaron o traballo destes dous fotógrafos, que coas súas fotografías, cada un na súa época, documentaron a realidade social da vila e da comarca dende comezos do século XX. Eles foron as testemunhas visuais da vida deste concello e de toda a comarca durante 100 anos. Ven, pois, desde a galería da súa casa na Rúa Real, ven, pois, nos distintos recollendo os testemunhos gráficos nos distintos acontecementos de toda a comarca e desde fai, pois, como digo, casi 100 anos. Gran parte da miña propia vida, como supoño que a maioría dos que estades aquí, pois está recollida nos retratos de Perpetua. Aínda que o grosso do seu traballo pois fala da vida cotidiana, destes retratos familiares que se enviaban á emigración, as reportaxes de bodas, de primeiras comunións, as fotos do patrimonio e das vilas para reconvertir en tarxetas postais, en postais, retratos para o documento de identidade, para o caderno de navegación, para o libro de familia, etcétera, etcétera. Todo isto é vida social que hoxe valoramos e poñemos en valor hoxe aquí. No acto tamén tomou parte a neta e sobriña dos homenaxeados, Josefina Malvárez, que agradeceu a homenaxe. E sobre todo, gracias a vos, veciños de Muros, porque non podía haber mellores testemunhas que vos, que fostedes retratados por eles dunha maneira ou de outra en un tempo máis alonxado ou máis recente, pero bueno, Juan e Perpetua, gracias a xente do seu pobo, forzou a súa profesión e fixo da fotografía o seu medio de vida. Tralo acto institucional celebrouse tamén unha mesa redonda na que participaron Isidro Duber, profesor de Historia na Universidade de Santiago, e o fotógrafo Xurxo Lobato, comisario do Premio Casado.